Pois a punto de xa acabar o día e comezar a noite, pois seguimos ao servicio. Siga a traballar neses 9 incendios, grandes incendios que temos activos na provincia de Ourense. Estamos traballando en todos eles. Teño que dicir que despois de onte ter comprometido e solicitado ao Goberno a chegada desa maquinaria pesada para traballar na extinción e no peche dos perímetros deses incendios que xa van un pouquiño mellor. Chegaron dous bulldozers que están a traballar precisamente no lume de Larouco, pero tamén teño que dicir que son insuficientes, e son insuficientes porque necesitamos pechar canto antes os perímetros de todos os incendios nos que estamos traballando para que non se volvan a levantar eses lumes, para deixalos sellados. Por iso lle pedimos ao Goberno que faga ese esforzo de enviarnos eses bulldozers do Exército que axudarán pois neses traballos de peche dos perímetros.